Entre o paquete de emendas que o BNG do Barbanza presenta aos orzamentos autonómicos destacan demandas históricas como a mellora das comunicacións na comarca a través do ferrocarril. Queremos que se comece a poñer sobre a mesa a necesidade dun transporte colectivo como son os carrís de ferro, sobre todo tendo en conta, como dicía antes, que xa existe unha vía que pode comunicarnos a Xiña, tanto co norte de Galiza como co sur. Entón, nesta emenda o que se buscou é o estudo de viabilidade para que, tendo en conta a poboación, tendo en conta os recursos, tendo en conta tamén a mercancía, o comercio, a industria, e especialmente conserveira que se produce no noso entorno, pois que ver como podemos dar saída a todo ese material. As propostas nacionalistas inclúen tamén un cuarto xulgado para a Ribeira, melloras no Hospital do Barbanza e a construción dunha segunda depuradora en Boiro que suporía unha notable mellora para o saneamento da ría. Hai moitas carencias no que é o saneamento, entón é absolutamente necesario planificar. No lugar onde está é difícil que haxe unha ampliación, na punta de Cabo de Cruz é moi difícil, entón é necesario empezar a traballar nunha segunda ubicación, en un segundo espazo que resolva as carencias de depuración da nosa ría. Demandan tamén unha partida da Xunta para financiar a compra do Pazo de Rianxiño, destinado ao centro de día, completando así o investimento xa comprometido por Concello e Deputación da Coruña. Tamén en Rianxo propoñen unha serie de medidas no Colexio Castelao. Vamos a falar de cousas tan vitais como pode ser a adecuación dun colexio vello ou como pode ser o centro de día tan necesario, viuse pola reivindicación da xente maior deste Concello, pero ademais é unha necesidade que está aí. Eu quero apuntar que é unha necesidade que ten que atender a Xunta de Galicia,